Bos días, son Óscar Villapol, o xerente da empresa do Grupo Villapol, unha empresa unha empresa familiar que naceu xa casi fai 60 anos, constituída por 8 irmáns, 8 socios, dos cuales xa falleceron 5, quedan nos 3 que están retirados, que ahora mismo o Grupo Villapol pois xa está dirixido pola segunda xeración da que formo parte. As actividades principales de Villapol son dúas basicamente, aínda que tocamos en algún momento puntual outros paus, pero podemos resumilo en a actividade de Maderas Villapol, que é basicamente forestal, todo o que abarca o sector forestal, é dicir, a compra de madeira en pé, a explotación forestal, limpezas, plantacións, en fin, todo o que abarca a parte forestal, incluye, lógicamente, a comercialización de madeira en tronco, tanto a nivel nacional como internacional, e despois temos unha segunda actividade principal que é a fabricación de madeira laminada de eucalipto globulus para carpintería. É unha fábrica que naceu no ano 2000, aproximadamente, levamos 23 anos comercializando este producto, casi todo destinado á venta intracomunitaria, á Unión Europea, e que ten a peculiaridade de que é un producto que me atrevo a dicir que casi fabricamos nós exclusivamente no mundo, non? Porque facemos perfiles laminados para fabricantes de ventanas, de carpintería, con a materia prima que é o eucalipto globulus que procede dos nosos bosques de Galicia, basicamente. Con referencia á certificación da madeira, concretamente a certificación PEF, a empresa Villapol está certificada, por tanto, ten garantizada a sostenibilidade da madeira dende o inicio, é dicir, dende a explotación forestal, dende a tala do mundo da madeira, ata a comercialización final. Sin dúbida ninguna, a certificación é unha garantía, é unha necesidade ahora mesmo, é unha garantía para poder entrar en mercados, en calquer mercado do mundo, non? Nos vendemos madeira en tronco pois para países como Francia, como Alemania, como Polonia, como países nórdicos, e toda ten que ir certificada. A certificación PEF leva toda. E na parte da fábrica tamén temos a maioría da nosa madeira tamén é de eucalipto globulus, tamén está certificada, e gracias a esta certificación PEF podemos entrar en mercados exixentes como é o mercado alemán, que está considerado o país de Europa onde máis ventanas de madeira se fabrican, pero claro, teñen que levar unha calidad, os perfiles teñen que levar unha calidad e teñen que levar unha certificación, non? Entonces, Villapol ten claro que é imprescindible ter o produto certificado e que o tema da sostenibilidade ten que formar parte do ADN da empresa en todos os sentidos, en todas as partes da cadena, incluído hasta a nivel particular a nosa forma de vida, non? Na parte da innovación, na actividade da fabricación de madeira laminada de eucalipto na nosa fábrica, nas nosas instalacións en Trabada, é curioso porque somos, como decía, un dos poucos ou único fabricante que traballa con esta especie para esta aplicación, pero realmente tamén somos conscientes, sabemos que a innovación non foi tanta, porque se nos remitimos a fai quizás 30 anos ou 25 anos, o eucalipto globulus xa se utilizaba na carpintería, xa se facían largueiros de camas, por exemplo, con un gran resultado. Xa se facían tarimas ou outros produtos para colocar no chan, lamparqué,
parques industriales. Sin embargo, co paso dos anos deixouse de colocar, non sei por qué, realmente non sabemos cal é a razón, pero non foi en ningún caso porque o produto non funcionara. Entonces, nos en moitos casos o que fixemos foi retomar esa cultura e retomar esas aplicacións, darlle unha volta, evidentemente, traballando con centros tecnolóxicos, como puido ser o CIS Madeira aquí de Galicia, ou centros tecnolóxicos de Alemania, como de Rosenheim ou de Hildesheim, incluso o de Francia, o FCBA, que estamos auditados, retomar eses temas, a facer estudios co eucalipto, pois volvendo a tratar o tema da durabilidade natural, ou como debemos serrar a madeira para que seña máis estable. O eucalipto pois debe serrar radial, debemos eliminar alburas, debemos eliminar corazón. A partir de todo eso, pois sacar un produto que antes non se utilizaba para a carpintería exterior, non? Pero realmente foi esa innovación, digamos que foi unha mezcla entre conocimiento de fai moitos anos e novos conocimientos de agora aplicado con novas tecnoloxías. Tanto o home como a muller creo que agora mesmo poden a traballar nas actividades que desarrollamos, tanto na parte forestal como na parte da fabricación de madeira laminada. De feito, na nosa fábrica, pois hai desde sempre, desde que naceu a empresa, hai tantas mulleres como homes, funcionando perfectamente, o sea que non é un problema, ao contrario, é necesario. Na parte forestal, ca evolución que houve tecnolóxica, aínda que hai poucas mulleres nesta actividade, estou convencido de que cada vez vai haber máis ou pode haber máis, tanto traballando nas máquinas procesadoras, como nos autocargadores, como choferes de camións, etc. Esta conexión pódese facer do persoal, pódese facer co tema ca problemática que hai do rural, do abandono do rural. En Villapol creemos que para que o rural aguante é preciso que se cree emprego, evidentemente. Para iso hai que montar fábricas, hai que montar industria, porque ahora mismo no rural estamos conectados, no rural as carreteras xa non son como eran antes, chegase a todos os lados con facilidade, e se se monta en empresas, se se crea emprego, creo que un porcentaxe elevado da xente prefire vivir no rural, sempre que seña con certas comodidades, que vivir nas grandes urbes. Entonces, a aposta está por crear máis emprego e crear máis industria. Na fábrica, xa desde o ano 2017, montamos placas solares, entón levamos xa 6 anos prácticamente producindo unha parte importante con esta instalación fotovoltaica. Estamos contentos, funciona, non?